A pesar de ser uns resultados satisfactorios, o ser novamente a forza máis votada, o que os levou a revalidar os 6 edís que xa tiñan, e a poucos votos de conseguir o 7º, o Bloque Nacionalista Galego quedouse lonxe de acadar a maioría absoluta. Por esta razón e de cara a conseguir un goberno estable, os nacionalistas teñen previsto manter nos próximos días contactos co Partido Socialista para poder chegar a un pacto. Sería repetir unha fórmula empregada hai 8 anos, no primeiro goberno de Adolfo Muiños. Nos practicamos xa de algún xeito os dous sistemas. Gobernamos primeiro en coalición 4 anos co PSOE e agora pois tamén fomos quen de minoría gobernar estes últimos 4 como a lista máis votada, circunstancia que se dá agora. Non obstante, sí que valoramos un pouquiño pois a necesidade de iniciar conversas buscando precisamente a maior estabilidade posible, o maior apoio posible a proxectos que son importantes para Rianxo e iniciar, pois, de alguma maneira, as conversas durante estes días para acadar esta estabilidade que buscamos para os 4 anos no noso concello. De non frutificar as conversas, o BNG volvería a gobernar en solitario, como fixo nestes últimos 4 anos, chegando a acordos puntuais co resto de forzas con representación na corporación.